Ben, bo día a todos. Comenzamos a sesión extraordinaria do Pleno co asunto da convocatoria expediente modificación de crédito 31/2023 na modalidade de suplemento de crédito financiado con remanente líquido de tesorería. Por non estar ditaminado, sometemos a votación a ratificación da inclusión na orde do día do punto a tratar. Votos a favor? Ben, apróbase desta maneira o punto a tratar. Informa a secretaria. Ten o turno a palabra a secretaría. €265,17, segundo os datos extraídos do programa contable. Visto que as contías consignadas no orzamento de 2023, prorrogado 2022, resultan insuficientes para atender o gasto relativo a achegas municipais e os investimentos que a continuación se relacionan, a actuación denominada sustitución e renovación da cubrición da pista deportiva de Lavandeira para a mellora da eficiencia enerxética, para que se conta cunha axuda por importe de €140.000 da Dirección Xeral de Administración Local, concedido a beiro da orde do 9 de febreiro de 2023, polo que se establecen os criterios e o procedimento para a distribución do fondo adicional o Fondo de Cooperación Local destinado aos concellos de Galicia con poboación inferior a 15.000 habitantes e que exixe unha achega municipal por importe de €9.375,41. A actuación denominada mellora de camiños rurais, vial de acceso a Soaserra desde Lavandeira, concedida pola Axencia de Desenvolvemento Rural, de acordo coa resolución do 28 de febreiro de 2023, para a concesión das axudas correspondentes ao Plan de Mellora de Camiños Rurais 2023-2024. E que exixe unha achega municipal por importe de €8.951,12. A achega municipal para a execución da actuación incluída no Post Plus adicional 2-2023 para gasto corrente e investimentos financeiramente sostibles por maior achega da Deputación da Coruña, denominada mellora de drenaxe e renovación dos pavimentos no Camiño das Modias. Incremento das partidas destinadas ás actividades culturais e deportivas e gastos diversos na área de deportes. Incremento das partidas destinadas aos programas de servicios sociais. Incremento das partidas destinadas a festas populares e festexos. Incremento das partidas destinadas a urbanismo. Incremento da partida destinada ao pago de tributos por mor, entre outros, da necesidade de satisfacer o canon previsto a demarcación de costas do Estado polas instalacións de tempada na Praia da Madalena. Incremento de diversas partidas de gastos derivados de Administración Xeral para a achega a Deputación da Coruña da taxa pola recadación dos tributos municipais e a plataforma de xestión de expedientes municipal. Visto que antecede, considerando que o expediente seguiu a tramitación establecida na legislación aplicable e que procede a súa aprobación inicial polo Pleno, de acordo co disposto no artigo 177.2 do Real Decreto 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais e no artigo 22.2e da Lei 785 de 2 de abril, reguladora das bases de réxime local, proponse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Aprobar o expediente de modificación de créditos número 31/2023 na modalidade de suplemento de crédito por un importe global de €165.849,41 que se financia con cargo remanente de tesourería para gastos xerais que se acreditan no expediente conforme o detalle de partidas incluído. De conformidade co establecido no artigo 177.2 do Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei de Facendas Locais, en relación co artigo 169 do mesmo texto legal, proceder á exposición pública do apartado 1 do presente acordo por 15 días hábiles mediante inserción de anuncio no BOP. Terceiro, expediente de modificación orzamentaria entenderase definitivamente aprobado no caso de que durante o referido período de exposición pública non se presenten reclamacións. Turno de palabra. Alguén quere dicir algo? Damos a palabra a Concha do Partido Socialista. Adiante. Bo día a todas e a todos. Decir que desde o Grupo Municipal Socialista vamos a votar a favor desta modificación, porque se estuvérsemos nos en goberno, si o faríamos, o vemos necesario. Por outra parte, tamén alegrarnos da concesión da subvención para o amaño da cuberta do pabillón de Lavandeira, que así solicitamos estando nos en goberno. Gracias ao bon facer de noso goberno e así mismo dos técnicos municipales, pois logramos acadar esta subvención. Tamén decir que en relación aos proxectos incluídos no POS, pois tamén nos alegramos que o novo goberno continúe con os proxectos que xa tiñamos preparados no anterior goberno, no noso goberno. Moitas gracias. Turno de palabra para o portavoz de Somos, Xosé Manuel Pérez Sardiña. Adiante.
Sí, ben, moitas grazas, bo día a todos e a todas. Vemos, despois de poder estudar esta modificación de créditos proposta polo Goberno, pois unha serie de cuestións importantes, non? Primeiro, neste caso, ainda que non aparece nesta prelación, pero si nos vemos importante rematar o camiño que hai de acceso a súas serras, Xabarís, desde a Bandeira, que quedaban 2 tramos concretamente sen realizar. Non perdan de vista que a solución que se lle deu ali a unha recolla de augas ainda non foi suficiente, en algún caso xa se ten, bueno, xa nos últimos choupes que houve incluso, pois tamén a pouco máis se volveu a inundar a casa que está inmediatamente por debaixo, ali en Cerdeiras. En ese sentido, pois entendemos que é unha actuación necesaria que imos apoiar. Ademais, o Camiño das Modias, quero lembrarlles que houve xa unha reclamación de responsabilidade patrimonial por danos a un vehículo. Neste caso, tamén é un camiño que estaba nunha situación está nunha situación moi precaria, aínda que se botou un pequeno bacheo, foi insuficiente e aínda siga habendo pois baches importantes ali, non? Mentre que se está suplementando o crédito, vai a exposición pública, despois todo o proceso de contratación poderá atrasar a súa execución e por iso pedimos atención dos camiños, non? Niños que, ademais, teño que dicir, con coñecemento de causa, foi unha das principais deficiencias da pasada legislatura e da anterior do Partido Popular, na que, en calquera caso, as retribucións dos órganos de goberno superaron porcentualmente os investimentos nesas áreas. Quero llelo recordar para esta legislatura. Ademais, vemos tamén efectivamente moi necesario e apoiamos a corbición da pista polideportiva de La Bandeira. Neste caso é para mellora da eficiencia enerxética, pero todos e todas sabemos e coñecemos os problemas que hai ali de pingueiras e bueno, as deficiencias que ten neste caso o pabillón para un uso adecuado, non? Por parte de todos e todas. En calquera caso, pois tamén vemos necesario o incremento das partidas destinadas a mencer na escola, envellecemento activo, que quedan esgotadas polo visto. Hai que continuar con plans de conciliación e incluso ampliálos. En canto ao tema de festas populares e festexos, sabemos que hai pouco crédito. Nós non somos partidarios de incrementar estas partidas, pero vemos que o incremento vai ser menor, agardamos que seña menor, e que o esgastamento que foi producido polo anterior goberno. E, por último, pois o tema de limpeza, que por unha serie de baixas de persoal de limpeza, houve que incrementouse os gastos que houve aí, é necesario, efectivamente, cumprir as obrigas da corporación, neste caso, coas prestadoras de servizos. Nese sentido, o noso voto vai ser favorable. Ben, moitas grazas. Indo por partes. Efectivamente, as obras e as subvencións evidentemente non se lle escapa a ninguén que foron evidentemente tratadas polo anterior goberno e a min non me importa, e así o recoñezo, o labor por conseguir estas subvencións. E queda aquí públicamente dito. Non hai ningún problema niso. Sí que é certo que na súa intervención tampouco fala das outras incorporacións de remanente a outras partidas, como poida ser festexos ou as actividades culturais, porque as contas estaban prácticamente baleiras a metade do ano. Co cal aí se reflexa que houve unha deficiencia ou un gasto moi grande na primeira parte do ano. Unha cousa ten que ir cola outra. Eso a min non me gusta. A partida de festexos é completamente insuficiente para rematar o ano. Co cal, ou non se preveu ben, ou a principios ou nos primeiros meses do ano gastouse máis do debido. Unha cousa ten que ir cola outra. Respecto á intervención do señor Xosé Manuel Pérez Sardiña, tomamos nota dos camiños que nos di e evidentemente lle prestaremos atención. Nós, evidentemente, dende este goberno sí que queremos arranxar os caminos. É unha das cousas que máis se queixaron a xente nesta campaña electoral e nos últimos meses. Nese eixo queremos traballar moito. Acabamos de empezar, evidentemente, temos que prestarlle atención. Somos conscientes tamén da
das goteiras do pabillón. Nese sentido, tamén hai actuacións en marcha previstas para intentar facer o arranxo, que ademais é unha obra que de cara a novembro ten que estar xustificada. Respecto ao incremento pola partida de festexos, entramos sempre na dinámica de ata que punto é necesario destinar os cartos para unha cousa ou para outra. Eu sei que é moi básico tamén destinar cartos a outras necesidades e deficiencias que ten o Concello, pero neste sentido incrementase moi pouco a partida, como vostede ben dixo, e o facemos por unha necesidade cultural manifesta de poder continuar tendo as actuacións culturais previstas que hai neste Concello, entre outras as vindeiras de Santa Marta, que de outro xeito serían moi difíciles de levar a cabo. Entón, faise intentando manter o xusto e necesario para intentar manter todas as áreas e actuacións do Goberno e do Concello de Cabanas o máximo posible. Segundo turno de palabra, quere alguén? Conchi, do PSOE? Bueno, en relación á partida de festexos, se entende que se esgotou sería motivada en asuntos que fora necesario. Non ten outra explicación. A previsión é a que é, e se esgotou, foi porque se necesitou para diferentes temas, nada máis. Iago, do BNG. Sí, moitas grazas. Bo día. Nos, desde o BNG, consideramos que un expediente de modificación de créditos necesario. Comparto o que se comentou nas anteriores intervencións de que son cousas que hai que suplementar. Doulle especial relevancia a esas actuacións de melloras de camiños e actuación no pabillón de la bandeira, que é moi necesario. Creo que todos aquí o coñecemos e, polo tanto, tamén vai ter o voto favorable do BNG. Moitas grazas. Nada máis. Pola miña parte, únicamente como último turno de palabra, dicir que efectivamente eu non dubido que sexa necesario gastar os cartos, e non digo que non estean ben gastados. Digo que se hai uns cartos para todo o ano, dá a sensación como que se gastaron na primeira metade do ano e a lo mellor había que haber repartido un pouquiño. Non dubido que non fose necesario, pero evidentemente no Concello hai moitas necesidades ao longo do ano. Sen máis, por tanto, procedemos á votación deste expediente. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Aprobado por unanimidade. Moitas grazas. E sen outra cuestión, levántase a sesión.